Unha das vías máis transitadas de Sanxenxo é a PO 308. Por elo, ao longo destes anos, a Administración Autonómica desenvolve diferentes proxectos para mellorala. Na actualidade, dende a Xunta comenzaron unha intervención para mellorar o firme entre a vila de Sanxenxo e a de Porto Novo. Unha obra das máis importantes da provincia que temos ahora en marcha de reposicións de firme, desde a rotonda onde está a estación de autobuses ata a rotonda de abaixo de Porto Novo, onde está o campo de fútbol, onde está a playa do Paseo de Baltar, unha obra de algo máis de 245.000 euros e que entra dentro pois, un programa de actuacións da Consellería aquí na provincia de máis de 1 millón de euros. Non? Este tramo da vía atopábase moi deteriorado, o que facía necesaria esta intervención para mellorar a seguridade viaria. Esta era unha obra pois moi necesaria, o seu firme estaba moi deteriorado, velamos por unha gran seguridade vial e, polo tanto, o que se está facendo agora neste tramo pois, é facer ese fresado do firme antigo, do firme deteriorado, e botándolle xa un firme, unha reposición con un firme novo en algunhas zonas que onde había unha zona de rotura de firme, pois está facendo un doble reforzo. A visita da delegada territorial a Sanxenxo tamén serviu para que ambas administracións continuasen os contactos para levar a cabo o proxecto do bulevar de Porto Novo. O que ten que ser a obra importante nesta legislatura que é desde a rotonda do campo de fútbol hasta a rotonda de Canelas por facer esa gran, digamos, ese gran bulevar que hai que facer nunha zona pois, que é moi poblada en Porto Novo e que lle daría pois, unha continuidade á impresionante obra da 308 que empezou na lanzada e que remata no Concello de Poio e que faltan tramos tan importantes como este. O bulevar de Porto Novo atópase ainda na etapa de anteproxecto. Dende o Concello están valorando todos os cambios que suporía a intervención. En canto asfaltado da PO 308, a previsión é que estea rematada a vindeira semana.